España é o único país da Unión Europea que non contempla a xenética clínica como especialidade médica. Profesionais e asociacións de pacientes concentráronse hoxe en Santiago para reivindicar o recoñecemento dunha disciplina que permitiría previr enfermidades conxénitas e mellorar a equidade do sistema no acceso a probas xenéticas, o diagnóstico e tratamento. Movilizacións que se repetiron hoxe por todo o país, cadrando co Día do ADN. Sinalan que a inexistencia desta especialidade afecta aos profesionais, pero tamén aos pacientes. Provoca, por exemplo, que o diagnóstico de enfermidades raras se dilate uns 6 anos. Os pacientes non teñen un acceso uniforme e equitativo ás probas xenéticas e ao asesoramento xenético en todo o Estado español, non teñen, porque depende das comunidades, hai máis ou menos, porque non está regulado, e os profesionais non están recoñecidos e tampouco a formación destes profesionais está regulada. Entón é necesario esta especialidade. Sin a xenética non temos nin diagnóstico, nin vamos a ter tratamento en caso de que este tratamento este disponible. Co cal, a demora no diagnóstico vai a supoñer o acceso a un tratamento non adecuado ou non ter acceso a un tratamento.